comezaron a tocar. O relincho dos corteis e os cans o ladrar. Asustaron os paxaros que deixaron de cantar. Que deixaron de cantar. Que deixaron de cantar. Que deixaron de cantar. Cabalgando pensativo, xove con extraviouse un cucú que o seguía deste xeito lle cantou. Ven comigo que te espera a sireniña do mar, dos teus ollos prisioneira, só aquí te ha de amar. O cucú levou o conde ata un máxico lugar. Unha oveja esperaba para guialo ata o mar. Xove conde, docemente oíu cantar, era o canto melodioso da sireniña. Era o canto melodioso da sireniña do mar. A Constela que sorría cando o xoveriu chega, foi tan grande a súa ledicia que se fixo que se fixo ao mar. Cantamos cantiños, cantaban os patiños, cantaban os touriños, cos, cos, cos. Cantaban os cos, cos, cos. Os dromedarios, os buiños, vamos, mamá, os crocodilos, os corcos. ¿Qué dices? No se puede interrumpir porque si no, no se entiende. A galiña estaba choca, puxo un ovo e dixo eureka, pupa, pua, pupa, pua. A galiña cucurocó, a galiña dixo eureka. Quedouse tan sorprendida que non fixo a comida, pupa, pua, pupa, pua. A galiña cucurocó. A galiña... ¿Por qué a galiña dixo eureka, ¿Que por qué a galiña dixo eureka? ¿Qué estabas cantando? A galiña dixo eureka, cucurocó. Sí, a ver, a galiña dixo eureka porque estaba moi contenta. Estaba moi contenta. Estaba moi contenta. Estaba moi contenta. Sí, moi contenta. Estaba contentísima, ¿no? Contentísima estaba. Quedóse tan sorprendida que non fixo a comida, pupa, pupa, pupa. A galiña, escoita, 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 escoita.
fascias con estames e pistilos e inxertos no talo. E así como as plantiñas florecen, as personas precisan realizarse. E para arranxar a Mira, xa que estamos. Por que as persoas precisan realizarse? Porque realizarse é transcender máis aló dos feitos ata acadar certo tipo de equilibrio. Certo tipo de equilibrio como, por exemplo, unha árbore.